todas e todos. Son Mercedes González Pazos, veciña do Barco de Valdeorras, cabeza de lista por la provincia de Ourense da candidatura de Sumar Galiza. Estou aquí para contarvos que calquer veciño e veciña, calquer cidadán comprometido, con criterio, certa formación, pode dar este paso, pode sumarse unha candidatura do cambio, porque o cambio en Galicia só vai ser posible si entre todos nós metemos o voto en urna, ni máis ni menos. Sumar Galiza vai a ser ese cemento imprescindible, necesario, para que na Xunta haxe un goberno progresista. Por favor, non esquezas, ti eres tan importante como calquera. Debemos ese día ir votar. Vota a Sumar Galiza. Gracias.